Espera, que me guarda. Hola Sandra, ¿qué tal? Hola. Ahora voy para ello. Seguimos descubrindo o traballo dos nosos artesáns. Falábamos fai un ratiño con Lourdes, que era debutante, pero temos que falar xa cunha repetidora, polo menos, de o ano pasado, acordades? Aquelo de Amoroteo. Claro, o ano pasado estábamos sentados, non se veía a altura, a diferencia de altura. Pero bueno, salimos ben na cámara, verdad, compañeiro? Salen. Bueno, Sandra, como estás? Moi ben, aquí disfrutando do calor que esta terra para vir a disfrutar da paz que ten este entorno tan maravilloso. Voltaches co teu taller de estampaxe. Sí. E a verdade é que é fascinante ver como ao longo de todos estes días está vindo continuamente xente, moita xente incluso que repite do ano pasado, non? Sí, sobre todo vemos dos campamentos aquí do Cabrero que venen todos os días de semana, incluso repiten algún día de semana, de fin de semana, porque están encantados. E son técnicas moi bonitas que se aprenden aquí e os compañeros somos todos maravillosos, entón vimos a pasarlo ben e aprender. Temos que dicir que Lourdes e Sandra son as privilexiadas do artesanía de Ensino Cabrero, porque están no único sitio no que hai aire acondicionado. Que vos podedes imaginar como é o panorama estes días, 35, 36, 37 grados, unha barbaridade. Pero que disfruten. Como estás llevando esta segunda tempada? Ai, xa con pena de que estea rematando. Eso creo que é xenérico de todos os compañeiros, Sí, o momento de despedida, dos talleres, dos compañeros e todo eso, deste entorno tan maravilloso, pois non se leva ben, pero bueno, con ganas de o ano que ven xa. Bueno, hai unha curiosidade, non? Para ti o ano pasado era o primeiro, Sí. foi ese momento de impacto de poder descubrir realmente que é eso, Sí. E este ano se repetías, se sabías un pouco que te ibas a topar, pero te sorprenderías outra vez con algo, non? Que sentiches este ano xa sendo xa a segunda vez? Bueno, pois sendo a segunda vez, pois xa é como que estás máis confiada en ti mesma, xa sabes que ves aquí a disfrutar, non só a traballar. Entón que me sorprende que cada vez me enamora máis esta terra, verdad? Isto que nos está pasando a todos, todo hai que decirlo, Bueno, pois estás aquí coa estampaxe. Están, por exemplo, Sí. Contame un poquinho, para os que aínda non Sí. descubriran o que falamos ano pasado, non? Sí. Que é o que están a facer aquí os alumnos que pasan por este punto? Pois mira, hoxe temos selos que están cargados manualmente, temos dúas temáticas, temos temática de mar e temática de montaña. Os selos están cargados manualmente, se estampan sobre libretiñas con tintas de basaceite, que son as que mellor pigmentan. E logo tamén temos aquí uns rodillos para ver o que é a estampación en continuo. Ao ser en rodillo, claro, o motivo se vai repetindo. Claro. En canto vas avanzando co rodillo, pois se tes un motivo circular, ves cantas veces se repite ese mismo motivo. Entón é traballar con dúas técnicas diferentes. Unha que vas compoñendo un paisaxe ou o que queiras e a de estampaxe continuo para ver como con un rodillo podemos usar esa técnica. Fíxate que ano pasado falábamos, non? Nos tempos nos que estábamos de repente, que a moita xente lle sorprendería falar da estampaxe artesanal, non? Como agora, xa coa informática, podes facer prácticamente de todo, non? Sí. Neste ano que xa pasou, notas que hai unha volta a interesarse por parte da xente neste tipo de cousas no traballo máis artesanal? Sí, totalmente, porque é algo moito máis sostible, podes utilizar tintas que son de base auga, que non son estas tintas plásticas, sacarte de brillantinas e todos estes temas, entón é máis sostible para a naturaleza, para un artesán, para todo. E un ano despois sigues disfrutando máis da túa profesión? É algo no que nunca me canso de aprender. Xa estou vendo aí outras técnicas, porque a verdade é que a estampación artesanal abarca moitas cousas diferentes. Gusta ir aprendendo un pouco de todas e ir trasladando nos talleres para que a xente teña curiosidade por isto. Pois aí tedes a nosa querida Sandra, con Amoroteo, que se estampaxe artesanal que estamos descubrindo un ano máis aquí en Artesanía de Ensino Cabrero. E eu quero aproveitar, Sandra, voume achegar un minutinho aquí, se me permites, a este veciño. Que tal, compañero, como estamos? Ben, ben. Como é o teu nome? Manuel Barbosa. Manuel, ti eres veciño de aquí, non? Sí, son veciño. Claro, ti levas vendo a estes todos aquí 4 anos, Sí. pero nunca te atreviches a vir. Nunca me atrevín a vir, sí. E por qué? Por que non te atrevías a vir? Porque fixen un
Mas tiña que me gusta. Bueno, como estás vivindo estos días? Porque eu creo que pasaste xa por os 3 talleres que hai aquí en Fondo da Vida, non? Sí, Bueno, que estás sentindo estos días aquí? moi ben, moi ben. Estás lembrando cousas que parecían desaparecidas? Pois sí, esto tallar tamén estaba desaparecido. E o do barro que? O do barro igual. A mí me dixeron que ibas case a peza por día, eh? Sí, ten algunhas cousas bonitas, sí. Bueno, que lle dirías ti aos veciños do Caurel, que ti coñeces toda esta xente que vive aquí ao redor, de que non lle teñan medo a vir a isto? Que lles Hombre, dirías? pois lle digo que tiña que vir máis xente a facer isto. E a disfrutar, E a verdad? disfrutar. Porque parece que lle teñen medo un pouco como estas cousas. Nada, isto se fai pa outros, non? Isto faise pa xente de aquí. Hombre, claro, cousas... Os pequenos tiñan que vir a aprender máis. E os maiores tamén. E os maiores igual. Bueno, pois imos aquí animalos de que para a próxima edición, porque xa remata este domingo, pero para a próxima edición, que aquí os veciños todos a traballar. A ver se vivo eu para a próxima. Eso estou seguro, compañero. Querido Albo, un placer de verdad terte no comer e falar, compañero. Bueno, pois aí tedes, xa vedes, Despois de 4 anos conseguimos que o Lobo estivera aquí sentado, pois disfrutando das actividades. E todos os amigos do Caurel tedes que facer o mismo, porque tedes o luxo de ter a artesanía de Galicia no Caurel aquí, onde ides a disfrutar o traballo dos artesáns e ides a aprender un montón de cousas, como están aprendendo todos estos rapaces e rapazas que están por aquí. Así que, xa o sabedes, seguimos no comer e falar.